Una, daros as gracias por este recibimento, por acordarvos de mí. Sí, es verdad que non nací aquí, pero bueno, síntome parte de todo do povo, ¿no? Pues llevo xa moitos anos aquí bueno, moitísimas gracias. Nada, que estuve encantada de poder compartir con vos pois a medalla que conseguí bueno, a clasificación que realmente era o que eu estaba buscando. Bueno, non sei, simplemente daros as gracias. Que son estes errores que un comete no directo, que están aquí por algo, claro, están aquí porque entre outras cousas Teresa Portela, como ela ben dicía, a cada clasificación para as Olimpiadas do ano que ven en Brasil, e na distancia máis de cada 200 metros, se non me equivoco, e se non me equivoco tamén é a primeira vez que a nivel individual se clasifica para as Olimpiadas. Pois aí me equivoco. Esa clasificación para as Olimpiadas a consigue por haber quedado terceira medalla de bronce neste campeonato do mundo, polo tanto un dos maiores éxitos que unha deportista como Teresa pois nos pode dar, non? Así que reiterarnos a enhorabuena, porque desde logo mérito total e absoluto. Tamén nos acompaña Tono Campos, que agora lle cedo a palabra porque foi subcampeón do mundo, isto non é distancia olímpica, dicir un 5.000 metros, se as miñas notas non me fallan, xa vos digo que no piragüismo non teño ni idea, pero C1 5.000 metros, subcampeón do mundo, que tamén é outro mérito importantísimo a ter en conta, por tanto, Tono Campos, enhorabuena, cedo a palabra. Aquí presentes polo recibimiento, agradecer tamén aos adestradores Quito Parada e Luis Padín, que son os que traballan todo ano con nós, agradecer a Corporación Municipal tamén polo recibimiento. É unha pena que non nos pudéramos haber clasificado no C2, temos unha oportunidade no preolímpico ano que ven e seguiremos intentando. Moitas gracias. Campos, el subcampeón do mundo en C1 5.000 metros, pero fixo parella con Diego Romero en C2 1.000 metros, que creo que quedaste nas semifinales. Fomos a finales, si quedamos final a finales, fomos a finales. E, bueno, como di, hai outra chance, outra opción para o ano que ven o preolímpico e estamos convencidos que si van a conseguir final de C1 1.000 metros e parella tamén con Tono na distancia de C2 1.000 metros. Desexándolle que desde logo o ano que ven se consigan esa clasificación, pero en calquer caso sempre é destacable participar, solamente xa participar no campeonato do mundo destas características, por tanto tamén os nosos parabéns, enhorabuena. Diego dicía antes que non quería falar, pero bueno, pois eu quería agradecer ao Ayuntamiento do Grove o recibimento que nos fai aquí hoxe. Eu tamén me pasa como a Teresa, que non son nacido aquí no Grove, pero digo gracias. Gracias, Diego. Queremos anunciar a Diego e a Teresa que os do Grove hacemos onde nos dá gana. Nosotros no nos preocupamos.